Na Vía Láctea encontraremos un bonito lugar. Asombroso. A ciencia non coñece límites. Acaba de sintonizar vostede Baleiro Perfecto. Benvidos e benvidas de novo ao Baleiro Perfecto. Este é o terceiro capítulo da segunda tempada, se a memoria non me falla, que creo que aínda non, e podo confirmar que estamos nunha liña temporal onde Charlie Watts xa non está vivo. Co cal, este dato pode ser enormemente perjudicial para a xente que flipará, porque este episodio eu creo que sairá xa, como dicía Rodicio, como me dicía antes, off the record, dicíademe, pero isto vais a emitir en novembro, polo menos, non? E pode ser moi probable. Así que creo que para todos Charlie Watts levará bastante tempo morto, pero para nós leva só unhas horas Charlie Watts, batería dos Rolling Stones, que non é algo aquí moi coñecido entre a xente que me acompaña, que como non pode ser de outro xeito, é a xente de sempre, que é a xente mellor. Entón vou nos presentar directamente porque sempre paga a pena. E empezamos, por non romper a tradición, con Alba Rozas, que había ben tempo que non a presentaba, perdón Alba, antes de falar, porque realmente nos levamos así como un tempo de vacacións nesta liña temporal nosa, sen vernos, sen cheirarnos, sen bebernos. E nada, faime ilusión volvértela por aquí esta voz dende la liga ao mundo, compañeira. Sí, hoxe dende la lin. E direiche que eu sí que sabía quen era o batería dos Rolling Stones. Entre outras cousas porque cando vou tocar moitas veces a xente que me quere piropear, maioritariamente homes de moi alta idade, traen ese tipo de referencias, porque eu toco a caixa. Es o corazón rítmico da túa congregación de gaitas e Agrupación. Agrupación, perdón, é verdade. Non é nada sectario, nin... Non é nada, é certo. Non é unha secta todavía. Todavía, non? Aínda, perdón, que isto todavía non existe en castelán. Ou polo menos non aparentamos. Pois nada, temos tamén, por suposto, ao Mr. Boss de A que cheira papá, ou polo menos un deles, porque isto é unha cooperativa, creo, coido, Guillermo Rodicio, compañeiro. Células durmintes, como di Rubén. Sempre é a explicación que me gusta. Células durmintes. Moi ben, eu do Rolling Stones tampouco sei os nomes, porque para cando saio de festa con eles sempre chamo a todos o do Rolling. Entón... O Rolling, non? Mítico. É bo iso, porque logo hai, non sei se sabedes, non? Pero hai como dous mundos, a xente que di os Stones e hai xente que di os Rolling, non? E hai como, evidentemente, hai un termo moito máis elitista e outro máis popular. Entón aí hai unha loita particular entre o popular, entre a plebe. Para dicir os Stones tes que ser, sabes, tes que ter un programa de Radio 3 dende hai polo menos 15 anos. Polo menos, eu creo que tamén, é certo. Temos tamén, como non, o mítico Pablo Pesado, dende, non sei, dende Santiago ou Coruña, pero dende logo non dende Cataluña. Iso xa é un fito para nós. Pablo Pesado. De momento desde Ferrol, ainda que con esta miña promesa de cada episodio estar nun lugar distinto, efectivamente o seguinte vai ser en Santiago porque me mudo, vai. Temoste moi preto, eu síntote xa no corazón. Sí, temos, ata nos vemos en persoa, eso estaría ben. Hai como unha calidez na voz, non? Que xa indica que estou... Sí. Voulle falar aos nosos ouvintes. Sempre mola dicir iso os nosos ouvintes, non? Como se isto realmente fose Radio 3. Tivemos un sí, exactamente, os nosos Stones. A partir das ouvintes son os Stones. Tivemos un fracaso monumental neste podcast que intentamos facer unha churrascada ao longo dos últimos tempos deste verán, que bueno, cando vos escoitedes este verán xa foi tomar polo cu, pero xuro que intentamos ter así como unha churrascada, pero non conseguimos facelo. Non intentamos con moita. Non intentamos moito, é certo que tampouco aquí fixemos un gran esforzo, pero intentouse. Eu creo que se tentou facer, o que pasa é que non puidemos. Entón, aínda non esta célula terrorista ainda non se xuntou para o mal.
Así que a verse... Cuidado, a mellor, ainda hai tempo, Na nosa liña Hai temporal tempo. ainda temos días de verán, non? Como dice a O canción de verán Amaral. finaliza o 21 de setembro, oficialmente. O sea Efectivamente, que entón, cuidado que ao mellor estou tirando xismas para arriba, pero ese, por suposto que falou, xa sabedes que non pode ser outro que Darío Mellota, Darío NJ, o Mister. ¿qué tal a todos? En especial agradecer a Alba porque, bueno, quedéme tiradísimo grazas a Rodicio acompañoume a un concerto, así que só queda dar o meu agradecemento. E o resto, pois, De tamén. maneira pública, Alba Sí. chegou tarde. Sí, Bueno, bueno, esas non pasa nada, pero Esas un cousas detalle menor. esas cousas unen, non? Creo. O fracaso dun compañeiro compensado polo acerto dunha compañeira. Eu creo que iso é algo bonito. Efectivamente. Ben, pois estamos aquí, terceiro episodio, como dicíamos. Xa sabedes que este é un podcast de A que cheira papá, que podes atoparnos en iVoox, en YouTube e probablemente nalgún outro sistema de comunicación que non coñecemos, nin queremos coñecer en exceso, concretamente. O 5G, que xa temos todos, non? O 5G, sí, eu polo menos, sí, non? Todos Xa aquí estamos... temos o 5G xa, sí. Eu creo que sí, non? Total, pauta completa, Sí, sí. non? No Valeiro. Pauta completa, sí. Certificado COVID. Pois, sí, xa somos outros. Ainda non realmente somos outros, estamos controlados xa por outros lagartos. Así que nada, imos falar nesta historia de armas máxicas e lendarias. É un título un pouco ambiguo, creo. Diré porque a xente dirá, armas máxicas e lendarias, estos que son tontos, non? Pois sí, imos falar hoxe de armas máxicas, armas lendarias, armas mitolóxicas, armas que están por aí, non? Evidentemente non podemos falar dunha pistoliña, non? Non ten sentido iso. Pero sí podemos falar de armas máxicas e lendarias, non? Podemos falar do Mjolnir, podemos falar de Excalibur, podemos falar destas cousas que tan frikis nos fan e tanto poder nos otorgan segundo o momento. Así que imos poñer unha cita que creo que sempre compre nestes casos, non? E para iniciar este programa oficialmente, porque todo isto nunca é programa. Eu non considero que estes primeiros 5 ou 10 minutos sean programas, son un amago de vida, de secundaria. E temos aquí pois esa cita. A ver que sacamos en claro desta historia. De todas as armas que había no vasto arsenal soviético, nada era máis rendible que o automat Kalashnikova, modelo de 1947, máis comúnmente coñecido como AK-47 ou Kalashnikov. É o fusil de asalto máis valorado do mundo, unha arma que todos os combatentes adoran. 4 kilos 300 gramos de aceiro e contrachapado dunha elegancia sinxela. Nin rompe, nin se atranca, nin se requenta. Dispara xa estea cuberto de lama ou cheo de area. É tan simple que ata os nenos o poden usar, e úsano. Os soviéticos puxérono nunha moeda, Mozambique puxo na bandeira. Desde a fin da Guerra Fría o Kalashnikov converteuse na principal exportación dos rusos. Despois veñen o vodka, o caviar e os novelistas suicidas. Unha cousa está clara, ninguén fai cola para lles mercar coches. E como sempre, como non podía ser outro xeito, logo desta pequena escena radiofónica peliculeira, podemos xa pasar a confesarnos un pouco, antes de definir a movida, porque creo que evidentemente máis ou menos todos temos unha imaxe mental do que pode ser un arma lendaria ou mitolóxica ou mística, non, máxica máis ben. Pois temos algunha experiencia con armas deste estilo ou deste tipo. Así que lle vou dar paso a Alba, por non romper a tradición, para que nos conte a súa primeira vez cun arma deste estilo, non? Se atopou algo de poderío no mundo máxico. A ver, para min é moi difícil pensar na miña primeira experiencia con armas, non? Non sei, non... É moi difícil. É que eu se me remonto ao pasado, a min o que me sae Sailor Moon e Slayers, e as armas que entraban aí en xogo, non? A fouce lunar e a espada de luz, da que falarei un pouco máis adiante. E eu creo que esas son as primeiras experiencias que recordo, porque logo tamén pensei en xogos da Game Boy, que eu aínda teño a Game Boy bella esta que sobreviviu a bombas e etc. Pero claro, no Mario Land eu tiña eso, o Super Mario Land, e non recordo aínda, o sea, as armas creo que chegaron un pouco despois a ese tipo de xogos. Sí que teño Zelda, por exemplo, pero ese é posterior. Entón eu, para min, das primeiras experiencias así que teño gravadas con armas serían Sailor Moon e Slayers.
Guillermo Rodicio, ti tes algunha experiencia en primeira persoa, porque suelen ser en primeira persoa, con armas máxicas? Sí, a primeira arma máxica que eu construín, recordo, o sea, eu na época do instituto era dos rapaces máis guai do instituto, da xente cool, que éramos os que pintábamos Warhammers no instituto. Pero bueno, eu teño un exército de bretonianos que para a xente non versada nestes asuntos é como o quizáis o peor exército de todos visto en perspectiva, porque basicamente eran cabaleiros medievais sen moita cousa fantasiosa, era basicamente cabaleiros medievais nese mundo de cousas tolas que é Warhammer. Pero ademais de ser dese grupo de xente guai, xente cool, eu era dos máis cool porque ademais inventábame personaxes, inventáballe lore para o meu exército. Entón, ao general do meu exército de bretonianos inventelle todo unha backstory así profundísima de irmãos vengativos, estaba exiliado do seu reino, tal e cual. E evidentemente tamén inventelle unha espada que se chamaba Erebor, a espada, que era como moi poderosa, pero tamén tiña asociada unha maldición que era que cada vez que el quixese cortar unha cousa sempre tiña que ser con Erebor, nunca podía empregar ningún outro tipo de arma de fío. Entón se quería cortar manteiga, tiña que sacar a súa espada máxica, se quería cortar as uñas, tiña que sacar a súa espada máxica, e tal. E eu naquela altura só lera xa o Señor dos Anéis, pero non lera o Hobbit. E cando pues, xa tiña todo o meu exército de bretonians e todo, no momento posterior lin o Hobbit e descubrín que Erebor era tamén a montaña solitaria dos Xananos, e en ese momento foi cando descubrín que eu son probablemente Tolkien, e que en algún momento do pasado, o sea, en algún momento no futuro viaxarei ao pasado e terei que escribir todos os libros de Tolkien, así que mos estou aprendendo de memoria. Hostia. Claro, por iso me caes tan mal. Temos tamén a historia da primeira vez, des primeiros bicos de Pablo Pesado coas armas. A verdade é que xa o que contou Alba e contou Rodicio poderían ser as miñas primeiras veces tamén, porque Sí. dos recordos máis antigos que teño tamén son de Warhammer ou son de Slayers, pero bueno, así por variar, outra experiencia que lembro como moi recuada é a do Zelda, que tamén saiu, pero bueno, é a espada maestra, vaya. Eu non tive a Nintendo 64, pero lembro de ir xogar a casa dun meu veciño, estar ali todo o día, e ver o momento xa canónico na historia dos videoxogos, do momento en que Link ergue a espada do Chan e volvese adulto e pasan, creo que son 10 anos, non sei con certeza, non? Ainda a día de hoxe pareceme como un momento realmente moi clásico, non? Porque tal vez como un dos mitos europeos de arma lendaria os máis coñecidos e máis reciclados, mas eu penso que naquela altura nunca escoitara falar do Rei Arturo, sequera, non? Entón, para min, Excalibur, antes de selo, foi a espada do tempo, non? Que se chamara na traducción castelá, que era a que tiñamos, a espada que repele o mal, que sempre me pareceu como un epíteto malísimo, non? Porque como máis de produto de limpeza, en portugués... Pero a mí me parece unha maravilla. Espada que repele o mal é unha maravilla de epíteto, joder. Repeler é un adxectivo de produto de limpeza, Carlos. como moi brando, non o destrue ni nada, non destrue, non, como a 2 metros de ti. Bota fora, non? Aí está fora, non? Claro, malpreto, pero non te toca, polo menos. Claro. É a espada que bane todo mal, o sea, que bane, que expulsa, que proíbe, non? Que é unha cousa moito máis noble, pero iso de repeler parece o lema da Real Academia Española. Total. Espada que desinfecta o mal. Espada que desinfecta o mal, Don Limpio, non? Unha espada calva, non? O xel hidroalcohólico do pasado. Exactamente. E ti, Darío, que hai de armas por aí na... Como dixo Alba, o sea, Alba de Pablo, pois un pouco ten o de Slayers, non? Bueno, Slayers que era a Rina Gaudi, non? Por suposto. Rina Gaudi. Sí, a espada de Luzher. É que lembrou unhas memorias tremendas esa serie. É moi etnia a espada de luz de... Creo que a todos nos afectou, non? Creo a espada estaba en Netflix, esta serie, por certo. Como? Sí. Estaba en Netflix, sí. Pues estaba, sí. Bueno, acabou su podcast. Non sei se segue, pero bueno, Tamén está disponible en YouTube. E a cuestión é, en Netflix están as 5 temporadas, porque eu non sei se en España chegou a emitirse completa, creo que non, E bueno, a miña primeira vez así, por un pouco variar o que dixeron xa Pablo, Alba e Rodicio, sería
pois o que sería os bonecos vudú, non? Do Monkey Island 2, creo que tes que facer un boneco vudú para matar a LeChuck, non? Que sería como o malo, non? Do videoxogo. É como unha arma máxica, bueno, unha arma máxica realmente, porque cos bonecos vudú pois podes facer torturas, non? Ás persoas, non? Entón, pois como todo o xogo ia destinado ao final a creación dun boneco vudú de LeChuck, pois estaba bastante guai ese boneco. E logo no xogo que era o que a cervexa de raíz, non? que era tamén como arma, non era máxica, pero era arma que funcionaba contra os fantasmas, non? Que eran como os inimigos, non? Dese videoxogo. Pois eu, así de primeiras armas, por rescatar o de Rinagudi, evidentemente, a min as espadas de luz e toda esta fantasía que se montaba nesa tempada concreta co tema das armas de luz flipábame. Iso por descontado, non? E teñamos... Somos todos máis ou menos da quinta, non exactamente, pero levamos un par de anos algúns por aquí e tal. Pero vaya, a min flipábame ese momento. Vou escoller outro, que era o ano 2001, tiña eu 11, cando apareceu nas miñas mans a Comunidade do Anel. Recén saída, en pirata, en versión DivX, do cine. E ali estaba unha fermosa espada que brillaba cando había orcos cerca, que se chamaba Dardo, non? Pareceume unha arma... Até ese momento nunca... máis a lo de Excalibur ou cosas así, non? De Merlín e tal, de Disney, nunca que era moito nesa fantasía das armas en sí, non? De poñerñes nome e tal. E hai unha escena moi concreta que esa, non? A que Bilbo lle regala, por un lado, a malla de Mithril, non? Que me parecía tamén unha fantasía, non? A idea esa de duro como escamas de dragón, e logo Dardo, non? A folla brilla cando hai orcos cerca, en eses momentos cando tes que ter especial cuidado. E parecime unha fantasía de arma, non? Hai varias armas con nome no Señor dos Anéis, evidentemente, pero creo que unha das máis míticas, senón eu creo que a nivel popular, pregunto vos a vos tamén, eu creo que será Dardo, non? A que quedou así como máis... Sobre todo polas películas, no libro mellor sí que se afonda máis na espada de Aragorn, non? Este tipo de cousas, non? Pero nas pelis eu creo que Dardo, Luz de Arendil, cousas así son que a mellor a xente ten máis na cabeza, non sei que credes. En realidad é menuda roubada de show a de Dardo a Anduril, que sabes que a espada reforxada non sei que, e outro que vai por aí cun sacadentes, como quen di. Sí, é un pinchiño, ademais, non? É unha espada de hobbit, ademais, o sea, pequeniña, realmente, unha daga, non? Creo que no libro creo, inclusive, creo que falaban de daga nun momento. Non, din que é unha espada para nenos. Para nenos, vale. Que era unha espada para xoguete. No, a ver, que é unha daga élfica. Despois, a ver, as que teñen protagonismo no Hobbit son a batidora, que non me acordo o nome élfico, son a batedora e a mordedora, na traducción Ozdak e Glandring, creo que sí. Exactamente, que son as que, bueno, unha que leva Thorin e outra é coa que queda Gandalf. Entón, enténdese que esas son as grandes. E despois, bueno, había dagas, que material que sobraba, facíanse cousas máis pequenas, co que ia quedando, e que, bueno, tamén alumeaba iso. Pero eu creo que o protagonismo está posto nas que pasa que, claro, o protagonista da obra é Bilbo, pero as espadas grandes eu creo que son as outras. Oye, ahora, perdón, é que se me acaba de vir a cabeza, digo, é verdade, tendo en conta que era tecnoloxía, entre aspas, élfica, non hai moitas máis espadas que brillen no Señor dos Anéis, non? O sea, por qué? No, o sea, é como un detalle un pouco raro, non? O tema... En teoría, hai un momento... Non son as da caída de Gondolin, quero dicir... Perdónme aquí, en Lendarium, quero dicir. Eu penso que hai un momento en que din abertamente que todas as follas élficas brillan na escuridade. O que pasa que despois, non sei se hai outros anacos de lore que modifiquen iso, pero penso que ese enunciado está. Sí, eu estou con Pablo. Eu recordo que en algún momento como que destacaban iso en Dardo, porque como que ya daban, porque en realidade Frodo e Bilbo tiñan que estar máis atentos a cando aparecían os orcos para escapar, pero que era unha cousa que facían todas as armas. Creo, o sea, non me... No, eu pregunto con curiosidade, non? Porque na película... Perdón, Alba. Todas as armas dos elfos, porque eu creo que... Sí, claro, todas as armas élficas. Claro, porque as dos ananos, por exemplo, non. E as que recollen na Cova dos Trolls, eu creo que son as da caída de Gondolin. Non estou segura agora, pero eu creo que son as da caída de Gondolin. Entón, a ver... Gondolin. Pois eu eso, destacaría, evidentemente, Dardo por nome, incluso, non sei, era como algo moi... Digo, hostia, ten un nome a arma, que guai, que cousa máis chula. E logo as armas de... Os sables láser dos Jedi. Se me pareceron algo super
super chulo. O sea, pareceme super... Non sei se original, porque ahora como as que estemos moi asumidos todo isto, bla, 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 pero creo que de rapaz todo o mundo quiso ser un pouco Jedi, non? Cun sable láser. E hai Star Wars, que sería uns anos antes, creo que a Amenaza Fantasma é do 98, máis ou menos, pois aí eu estaba bastante... Quería un sable láser, e ademais é un arma que é imposible de imitar na realidade, porque non ten, da igual, son putos LEDs así tochos que parecen consoladores e non armas láser. A min sinto moito, pero a min pareceme un fracaso. O de cando vexo convención, se a xente vai con sables láser de plástico, é un fracaso. Hai que inventar algo, hai unha tecnoloxía para que isto sexa verdade, porque son un fracasos de plástico. Non sei se estades conmigo, pero eu aí son crítico cos consoladores de plástico estes de Jedis. Que na práctica non ten nin pés nin cabeza. Quer dicir, pesa ou non pesa iso? Ningún. Non ten sentido. O sea, además, creo que hai algún en YouTube, isto é real. Podes buscar en xente que creou sables de plasma en YouTube, a de Dios, porque a xente é Cristo, non? En YouTube. O sea, YouTube é a ferramenta... YouTube é a arma definitiva para destruirnos. Polo menos destruir a maioría dos doutoramentos de xente que podía hacer algo na vida, perdeuse en YouTube. O sea, eso foi a arma de destrucción masiva. E aí había algún vídeo de xente que creou sables láser de plasma entre aspas, por suposto, pero que sí que creou algo así, pero claro, isto non é útil, claro, no mundo normal, non? Pero en xeral, o mundo YouTube armas hostia, hai demasiado, hai demasiado. Sí. Bueno, non sei se isto alguén o quería falar, pero falando de armas, Forjado a Fuego, non sei se coñeces ese programa. Unha maravilla. Fascinante. Unha maravilla de programa. O mellor programa, creo, de toda a parrilla televisiva. Mira, hai algo aí que, Darío, perdón, que se fala pouco, pero que nunca topei a ninguén que me raje de Forjado a Fuego. Que sabes, que mente horrible tes que ter para que non che preste. A ver, Forjado a Fuego. Tamén rajan no programa, non? Claro, pero... Uf, basta. For. Vou borrar isto. Esto vou non dixo. Pero es que ese momento de su arma mata me parece como un power up, ¿no? Un momento de fin de batalla de Final Fantasy, case, de prueba superada, logro desbloqueado. Non o sei. En fin, dito isto, que creo que queda dito, non sei se queredes aportar algunha cousiña máis neste momento. Imos poder a típico pase, cortinilla de estrellas, seguimos para bingo. E agora sí, seguimos a tradición e empezamos a definir a movida. Esta é unha pregunta, eu creo que parece unha chorrada, como moitas das que facemos aquí, ou unha brincadeira, non? Pero que é un arma, non? En primer lugar, poderíamos dicir que é un arma, non? Entendida como ferramenta, bla, bla, bla. Pero logo, ademais, que fai lendario un arma, non? Ten que ser inventada, ten que ser real ou ter un pasado histórico concreto. Máxica, evidentemente, xa sabemos que non, inda que se atribúan propiedades máxicas a unha chea de obxetos ao longo das lendas e da escultura popular, non? Nas nosas cousas. Pero como facemos, non? Cun arma lendaria pois sexa lendaria. E aquí creo que pode Alba, non? Iniciarse un pouco falando ou definindo que é un arma, inda que sexa pois no sentido máis amplo posible ou no sentido, como dicimos aquí, pois o noso sentido, que é o que vale tamén. Sí, eu creo que comúnmente podemos decir que podemos entender unha arma como un instrumento concibido para a autodefensa ou como mecanismo de destrucción e ameaza. Eu creo que podemos entender arma desas dúas formas. Agora, que convirte unha arma en lendaria ou mitolóxica? Pois sería aquela que sobresae entre o seu xénero, por exemplo, as espadas, ese sería o xénero, porque estaría vinculada a sucesos fantásticos que se transmitiron por tradición literaria, histórica, cultural, mitolóxica, sociolóxica ou a que sexa. Por exemplo, para que quede máis claro, sería o caso de Excalibur, que está relacionada coa materia de Bretaña. Eu son moi fan do rei Arturo e da materia artúrica. Excalibur, segundo o ciclo da Vulgata, que son 5 volumes escritos en prosa en Francia no século XIII, para quen lle interese, que recollen o grosso do mito artúrico, pois posúe unha vaíña que fai que Arturo non se desangre.
por exemplo. E tamén capacita e permite o recoñecemento de Arturo como verdadeiro rei de Inglaterra, que isto é o que trascendeu nas películas, etc. Tanto se a saca da pedra, porque segundo o testemunho, segundo a Vulgata, por exemplo, dalle a Nimue, que é a dama do lago, pero despois hai outra versión na que a ten que sacar da pedra, pois é a carga simbólica que ten, non? É unha arma con carga simbólica e ideolóxica. O que sexa capaz de sacala da pedra ou a persoa que lla entregue a dama do lago, pois ese é o verdadeiro rei de Inglaterra. E aquí é onde vemos que o mito artúrico pois, ten que ver un pouco coa caída do Imperio Romano, que dicía antes da tradición literaria, histórica, cultural, sociolóxica e por aí. Pois ten que ver ca caída do Imperio Romano e a formación do novo Imperio Británico. E esta arma chega aos nosos días pois a través de videoxogos como poden ser o Zelda, que é o que me gusta a min, pero tamén o Final Fantasy, o Assassin's Creed, e hai unha chea deles, e películas tamén, por suposto. Pero bueno, diso falaremos máis tarde. Efectivamente. Alguén quere... Bueno, Pablo, non? Creo que aquí podrías Falando, Veña. unha cousa, falando de espada Excalibur, Sí, sí. esta canción esta de Ataque Escampe, como curiosidade e tal. Tamén, Un temón contundente ese, además. Sí, efectivamente. Quizáis das mellores dese disco, Sí, sí. Uf, sí. Sí. A mí en top 5 ataques con... En que disco estaba esta? No último. No último, Un non? cor. No da Alma ou... Sí. Hai que facerlle propaganda, digo, para que a xente pois o mellor se quere buscar e tal. Oye, ta que escampa, verdade? Non sei se temos que pagarlles nós ou teñen que pagarnos eles. Non sei... Alguén ten que pagar. Alguén ten que pagar, non imos facer esta pregunta nunca máis, por si acaso. Para non tal. Perdón, Pablo, dalle aí un pouquinho tamén de teoría, non? Mudo de tema rapidamente para evitar a posible demanda. Eu quería introducir como unha pequena matización no que achegou Alba, que sería facer como unha pequena división interna, moi ampla, que tampouco faga que me colla moitos dedos, mas que penso que pode ser interesante para comprender que históricamente as armas lendarias mudaron o seu significado, a súa función, e o que hoxe comprendemos como arma mitolóxica seguramente non fose o que foi considerado noutros tempos, non? A distinción que propoño sería, por exemplo, entre armas lendarias e armas mitolóxicas. Armas mitolóxicas, que penso que é das que menos falaremos, serían aquelas armas que son empregadas por divindades, non? Pois, por exemplo, o tridente de Poseidón. Ou tamén por figuras épicas do pasado, que non se coñece moi ben se existiron ou non, mas que, desde logo, non temos o seu armamento. Con arma lendaria, querería referir, porén, unha arma que é normal, que non ten ningún tipo de propiedade, mas que é atesourada normalmente por dinastías, por casas nobiliarias, como un suposto obxecto que pertenceu a un heroe do pasado, non? Se pensamos como eran as guerras corpo a corpo, cando as guerras eran corpo a corpo, é evidente que para calquera tipo de soldado a crenza nunha arma que expele lume, por exemplo, non tiña moita aplicación na vida real, non? El podía creer que, unha divindade podía ter un obxecto tal, mas non guardaría ningunha esperanza de que un soldado de repente pois, fixese sair xeo dun machado. A cuestión, e penso que é interesante, é que moitas dinastías si atribuíron propiedades máxicas a estas armas que eles supostamente atesouraban. Porque hai moitos casos en que esas armas non son públicas, non? Dice que están nos tesouros, mas ninguén as viu. Penso, por exemplo, un caso moi típico é o das armas de Muramasa, un ferreiro lendario do Xapón, de cuxas espadas era dito que estaban malditas, non? Que aquel que as usase estaba destinado a morrer, a causar atrocidades, a converterse nun asesino, en fin, todo tipo de mitoloxías, non? Desde este punto de vista, parece unha arma máxica, mas realmente este tipo de mitos foron difundidos porque quen usaba as armas Muramasa opoñíanse ao shogunato Tokugawa, non? Entón, este tipo de atribución de propiedades máxicas moitas veces tiña iso unha retesía política por detrás que moitas veces foi esquecida, non? Vou poñer un par de casos máis. Un tamén é xaponés, e diría que a arma máis importante ou máis recoñecible do Xapón, que é a espada Kusanagi, supostamente obtida por Susano ao cortarlle a cabeza a Hidra,
capaz de xerar vento cada vez que se move. Esa arma é un dos grandes tesouros imperiais do Xapón, supónse que está conservada, en fin, nuns fondos, aínda que non é de acceso público, e, en teoría, pois pode servir para manipular o vento, aínda que na realidade o que está a facer é lexitimar un determinado poder. Excalibur podría ir por aquí tamén, tal vez falemos despois, así que non o comento agora, mas un caso moito máis recente, nun mundo supostamente moito máis escéptico e cientificista, pode servir para confirmar este tipo de tendencias, non? É a espada de Simón Bolívar, que inicialmente era conservada polo goberno colombiano, non sei se a nivel do Estado ou a nivel dun concello, dun museo, en fin, pero en calquera caso era parte do goberno, e foi roubada polo movemento 19 de abril, un movemento socialista, digamos, co lema Bolívar, tu espada vuelve a la lucha, non? Penso que aquí se ve moi ben esta idea da arma como capaz de xerar un poder político, a idea do ciclo artúrico, ao final, non? Que quen a use será considerado rei. De aí que despois cundise o mito de que Pablo Escobar acabara mercando esta arma por unha cantidade, en fin, enorme de diñeiro, dando a entender que, de alguma maneira, el sería o lexítimo poder en Colombia, non? En fin, penso que, de todos os modos, hoxe en día a idea da arma máxica está moito máis difundida do que en tempos pasados. Era unha idea moito menos común, moito máis propia iso, pois, dunha linaxe, dun grupo específico, mas que non tiña moita incidencia no folclore, na vida cotía, mas nun mundo en que consumimos moitísima ficción a todas horas e que convertemos os elementos en parte da nosa personalidade, pois tatuaxes, merchandising, ese tipo de cousas, non? Parece que ese mito secundario da crenza máxica do pasado está a adquirir unha centralidade moito máis grande da que tiña no seu tempo, non? É interesante. Ahora, mentras falabas da espada esta do Imperio Xaponés, estaba pensando que cando visitei Escocia, en Stirling teñen aí como unha especie de torreón construído no século XIX, e dentro dela hai unha réplica da que pensan que era a espada de William Wallace, que impresiona un montón, porque é como máis alta que a ti, é unha barbaridade de espada. E tamén está aquí un pouco colocada como dicindo, veña, quen quera liberar Escocia, sabes, que veña aquí, rompa isto e a leve, sabes, unha cousa un pouco así. Pero baixando un pouco da legitimación de reis, como que a arma lendaria aparece en xeral nas historias como legitimadora non sempre necesariamente dunha dinastía, pero tamén moitas veces para un determinado rol nunha historia, non? Como que quen teña esta cousa pode ser considerado aquela outra, non? De feito, está moi asociado en xeral ás historias do elexido, que non deixa de ser o mesmo que a historia do rei, simplemente o rei é unha modalidade política específica de elexido, non? Pensaba aquí, por exemplo, na espada corazón do Kingdom Hearts. En xeral, penso que a idea da arma máxica nas historias máis ou menos populares sempre tiña como ese factor de o tesouro que te transforma e te convirte noutra persoa, como que lle dá aos protagonistas a súa maneira o seu verdadeiro ser, o lugar onde ten que chegar a través deste instrumento, non? Sí, é moi interesante, pero eu penso que é verdade todo o que dis, mas sobre todo iso aplicado a despois do romanticismo case, non? Como que cando se comeza a recopilar o folclore, ese tipo de lendas sobre armas, sobre as fábulas dos elixidos, collen moito máis protagonismo e volvense moi interesante para o consumo popular, mas que tal vez antes non resultaban tan centrais, non? Pois se pensamos no contexto dunha aldea, o tema do elixido supoño que non tiña moita importancia para ninguén, que ao final o que quería era subsistir e pasar á seguinte xeración. Sí, mas en realidade tamén podemos atopar como descripcións de armas que podían ser medio mitolóxicas, incluso en textos clásicos. Penso, creo que cando estudabas a Ilíada e Odisea había como unha modalidade específica de descripción que era para a descripción das armas e de alguma maneira pretendíase legitimar o poder dos personaxes a través da descripción das súas armas que eran super especiais e estaban como construídas cos materiais máis nobles e todo isto, non? É o escudo de Aquiles, non? Por exemplo, sí. O caso clásico. Mesmo na Biblia, non? O a lanza, non? Coa que atravesada Cristo de Longinus. Da que non é isto é máis ben na cultura popular, non? O tema, non? Sí. Porque aquí é o nome que recibe o soldado, creo, non? Longinus era o soldado. Sí.
Inda que logo é a lanza de Longinus e logo, por exemplo... É curioso como iso, falaba antes con Pablo, como hai certa cultura popular que acaba sendo asociada con videoxogos, non? No Final Fantasy X, por exemplo, Kimari, non? Que un Ronson era a raza. Bueno, a arma definitiva de Kimari, que ele usaba unha lanza, é a lanza Longinus, non? Que é como, pareceme xa o seguinte nivel, non? De collemos algo e transformámoslo simplemente nun obxecto de cultura popular, de misticismo, de atopar cousas, simplemente é unha lanza sagrada, non? Ou sacra, que aquí aparece no xogo sen ningunha referencia, por suposto, a Cristo, nin nada polo estilo, porque a arma non ten ningunha historia, nin na trama en sí, simplemente un puro JRPG. E aquí temos, non? De que Kimari usaba a lanza Longinus, que me fai... Bueno, parece unha maravilla ese tipo de cousas que é moi habitual, non? Quero dicir, a cultura popular acaba aceptando estas armas ou estes obxetos moitas veces poñendo unha excusa sen máis, non? Creo que a propia Excalibur, creo que en Final Fantasy X creo que tamén aparecía, ou se non era Excalibur era calquera outra, non? Destes tipos de nomes. Pero ese reciclaxe... Non sei se pero aparece. Eu creo que sí, que en algún Final Fantasy estou seguro que Excalibur aparecía. E son reciclados que a min... Bueno, a min gustanme, porque creo que ás veces tamén permite chegar cultura ou verdanzas de outras historias a que por curiosidade buscas un día, porque eu acordo cando estou convencido de cando xoguei a Final Fantasy X non tiña nin idea de cal era esa referencia, pero ao mellor como a busquei, pois sí din con ela, non? Entón creo que é interesante ese reciclaxe de termos na cultura popular. E de feito tamén a Nazo Longinus que en Evangelion é como unha parte central da historia, non? Tamén. Sí, bueno, é que dentro que pode ser a mitoloxía comparada, como que a lanza de Longinus ten unha cousa interesante que é a idea da arma que pode matar un deus, que non é tan habitual, porque claro, está dentro do contexto de que é moi pouco habitual o que fixo Jesucristo de convertirse nunha figura humana que podía ser atravesada por unha lanza normal, non? E por eso como que revoluciona unha especie de tropo que podía existir da arma mitolóxica nunha cousa que atravesaba as clases do mortal cara ao divino, non? Aquí xa podíamos entrar no debate, non vou abrir o melón, pero se a cruz onde crucificaron a Jesucristo unha arma lendaria tamén. Bueno, contra os vampiros sí, non? Refírome. Pois sí. Iba a falar diso, non? Cristo tamén, non? E contra Cristo tamén. Se opos contra él tamén. Non, iba a dicir, non? Era a dúbida, porque estamos falando, creo que de armas como un concepto máis amplo que entendemos nós, que evidentemente son espadas, lanzas... Eu sobre todo creo que ao longo da historia as espadas probablemente sexa o xeto armamentístico con máis nomes, non? Ou máis tal, o sea, temos centos de referencias, non? Katanas, espadas, o que queiras. Porque, por exemplo, eu tiña notado por aquí logo as Masamunes, non? Eran as de famoso ferreiro tamén xaponés e tal. Mais eu falaba de que ás veces as armas o que falaba no sentido ferramenta, non? Por exemplo, plantexo xa logo mellor entrábamos no fondando no pozo, non? Pero o anel de poder do Señor dos Anís, por exemplo, é un arma como tal ou non o é? Ou é unha ferramenta? Para mí sí, cando irades eu vou contovos a miña versión. Pero claro. Supoño que despois falaremos un pouco. Pero retomando o que comentabas dos xaponeses, eu penso que os xaponeses fan isto moitísimo. Sí, iso interésame, sí. Primeiro, por unha parte, porque en xeral como que teñen un fetichismo en xeral polas culturas estranxeiras e gustalles moito facer o mix, pero en particular co dos nomes das armas, eu penso que porque como que unha parte do que se considerou na modernidade a identidade xaponesa está moi asociada a ensalzar todas as modalidades de orfebrería e de creación de obxetos e a creación de armas ou a elaboración de armas os xaponeses como que levaron ao extremo do ridículo, do detalle, da orfebrería máxima. Pregunto, perdón, antes de esquecer, crees que isto pode incluso mesmo influir no tema tecnolóxico, de que Xapón se lles deben crear cousas? Quero dicir, isto foi unha vendida por parte popular do Xapón, unha estrategia de marketing a longo prazo, de que por iso pensemos que en Xapón se fan ben as cousas por todo isto, por esta cultura que les venderon. Pregunto, incluso tecnolóxicamente, de consolas, de tecnoloxía última e tal. Igual algo hai na tradición da ferrería, non? No sentido de que existían ferreiros moi importantes, mas tamén na modernización moi veloz de Xapón apostouse moito por
ese tipo de industrias de fundición, e tal vez podería verse unha continuidade, non, entre os facedores de katanas e os facedores de, eu que sei, de Móviles. consolas. Sí, completamente, non? Miyamoto facendo katanas. E que agora, perdona, que estabas comentando iso, perdón por interrumpirte, pero sonoume así un pouco a, joder, é verdade, que temos ainda ese concepto, non? Do Xapón manufacturado, non? Dos xaponeses facendo cousas que ao mellor pode rozar o racismo, pero realmente creo que eles mesmo venderon esa imaxen tamén ao mundo, non? De creadores, entón non sabería moi ben se isto é unha palla mental miña ou se realmente hai algo aí de... A mí A unha ver, cousa eles tamén... que me fascina é o feito de que a katana sexa un fetiche tan forte con respecto a outras espadas, non? Ti ves unha katana e dis, hostia, que guapo, non? É unha cousa como que se estendeu moitísimo e Bueno, é dis, moi estética. por que a katana, non? É moi estética. Eu creo que veses unha katana como están feitas, eu creo que... Creo que un día aí atrás fixen unha serie de podcast con Pablo e falábamos das armas e tal. Eu creo que nas armas, para o que non controla, para o que non está moito nas armas, tamén teñen un punto de prohibición, non? Atraínte, quero decir. E o que non nós non temos espadas. Bueno, non sei se vos tendes espadas na casa, pero mesmo a día de hoxe é moi habitual que a xente coleccione katanas. O sea, sabes? O sea, que a xente vende, teña ali e tal. E creo que eu na miña cultura esta de mierda que fun herdando de todo un pouco, recoñezo que é un arma bonita, ¿no? O sea, pareceme estéticamente bela. A ver, é Se que... ten algún sentido isto, vaya. A ver, sí que o ten, porque, a ver, Xapón tamén é unha cultura, a tradicional xaponesa é moito unha cultura de ritual. Agora, eu creo que están máis americanizados, e ao mellor xa non tanto, pero a cultura tradicional xaponesa vos pensade que tamén teñen un ritual para tomar o té, un ritual xaponés cos seus diferentes pasos, e para iso para un montón de cousas. E eu creo que o das armas tamén entra aí. Eu a miña experiencia persoal é que visitando un dos templos de Xapón, había tamén eu asistín a unha especie de ritual que xamais entendín, pero que era unha persoa montada nunha especie de... Non sei, creo que era un cabalo porque era evidentemente de plástico, e tirando cun arco. E era unha especie de ritual que duraba como 10 minutos, ver como esa persoa tiraba co arco. Claro, un arco extraordinario, preciosísimo tamén. Entón, eu creo que entra tamén nesa parte de ritual, o das armas. Eu creo que iso pode conectarse á cuestión da modernización, precisamente, non? En xeral, os países que se modernizaron moi tarde e moi rápido tenderon a usar moitísimo a tradición para legitimarse, non? Máis que outros. É un caso que conecta, por exemplo, Galiza e Xapón. O que pasa que, evidentemente, Galiza non tiña a tradición bélica xaponesa nin de arratesías internas, pero penso que pode ir por aí, non? Que nese momento de dar o paso e converterse en nacións no escenario grande, pois tiraron moito das tradicións pasadas, toda a tradición militar xaponesa pois era moi rica e tiña moitos símbolos e moitas armas, claro. E no caso galego, seguindo ese símil, non me parece casualidade que, por exemplo, o primeiro boom de turismo rural en Galiza estivera precisamente en Taramundi asociado ao mundo das navallas, por exemplo. Hai ese punto tamén de orfebrería como do sitio onde se van as mellores navallas porque se fan dunha maneira moi determinada, non sei que. Penso que a mesma liña, vaya. Tal cal. Pois nada, deixámoslo. Non sei se queredes apuntar algún último apuntamento de algo. Bueno, tiña por aquí apuntado Pablo o de se sería posible as armas máxicas e modernas a un tempo. Si eu pensaba nun lanzachamas encantado que lanzase chamas, non? Como ese dobre poder. En que medida se distinguiría, non? No, a ver, Esta pistola de portales, non do Portal. Explico ben para que se entendan, porque eu cando lín a frase quedei pensando, claro, ti queres un lanzachamas de lume, que ademais de disparar lume, sexa de lume, non? Que teña o poder do lume, claro. Claro, Isto é posible. Claro, ao principio decía, o do lanzachamas xa bota lume, este rapaz está moi mal, pero logo entendí, sabes? Logo reflexionei, no? E dixen, a ver, non... Sí, Ou un pero... lanzachamas de xeo, por exemplo. Claro, non? claro. Despois xa me din conta de que era eu a que tiña o problema, pero a todos se chegará. Bueno, iso é moi... Como dúas partes da mesma empresa, sabes? Os tipos de deseño deseñan o lanzachamas e despois veñen os magos e lle dan o poder de botar chamas, sabes? Unha cosa. Bueno, estaría unha arma que é un pouco parecida a do Portal, non? A pistola esta de portales.
Pero xa non ten Bueno, é ningún en catalán. tecnolóxica, non? Eu creo que é tecnolóxica, simplemente. Aquí vou tirar da cita Arthur C. Clarke, que é de da tecnoloxía moi avanzada non se distingue da maxia. Está Xa me claro, É un dirás ti. mago, vaya. Está claro. Sí, non, entendo o que dis, pero bueno, eu creo que aí xogan claramente coa tecnoloxía, non? Pero si penso en Devil May Cry, sí que me parece moito que ten moitas armas que son máxicas e ao mesmo tempo tecnolóxicas, non? Un pouco, o sea, pistolas que son máxicas. É dicir, o sea, claramente, o sea, non se comportan como armas normais ou guanteletes que son guanteletes sí, pero son claramente máxicos porque están de lume, non? Pensei en, non sei se vos xogastes o Devil May Cry, pero vaya, pensei claramente en Devil May Cry como ese tipo de armas demoníacas que fan cousas imposibles. One Piece ten tamén armas demoníacas, ten moita, as katanas en xeral as máis fondas, as máis potentes e tal, son entre algún tipo de maldición. E son ser así como medio lilas e tal. Non sei se estás moi o día de One Piece, pero vaya, anda por aí o tema. E máis, Eu pensaba, non sei se recordades unha película que estaba protagonizada por James McAvoy, que saía Angelina Jolie, que se chamaba Wanted, hostia onde puta. disparaban balas que eran capaces como de facer un derrape. Esa peli de culto. No, pero é que eran eles que daban un efecto con un movimento de pulso, non? Que daban así e facían curvas as balas, que me parece unha das cousas máis pallas e máis deixis que vin na vida. Esa peli é pura en TV. Esa peli é pura en TV de un momento dado que recomendo brutalmente porque me parece unha peli de culto directamente. Da palla que Todo o trasfondo era pura maxia, porque eran como que había un libro de profecías, o no, Sí, había sí, como sí, unha sí. especie de... Buah, espera, que me de estou errando. Había unha especie de... Sí. telar dos Sí, templarios sí. que predecía o futuro. Hostia, durísima. Estaba o Morgan Freeman descubrindo o futuro mirando unhas cordas, que era hostia. Pero claro, cambiaba. Bueno, cuidado, de verdad, Wanted. Sí, chamas así. Recomendadísimo neste podcast para que algún día faremos monográfico desta peli, porque hai tanta mierda aí metida que paga pena, de facer un monográfico, de verdad, vos lo digo, simplemente. Non digo rajando, digo mirando a cantidad de mierdas que xuntaron aí para facer esa puta peli, de barbas que fan curva, tío, que ademais, Sí. bueno, iso quedade con iso, balas de curvas, o sea, é unha maravilla. Bueno, pois dito isto, vamos seguir aquí afondando un pouco, como decimos aquí, no pozo, e por que non, aprendendo tamén un pouquiño. Entón, xa que teño a palabra, xa que para non romper moito o fío, non? Pois eu gustaríame falar ou comentar un pouco, pero moi brevemente, tampouco vou simplemente deixar caer, a ver que tamén se vos ocurre a vos ou como comentades isto, non? Pero que son as armas como motores narrativos, non? Nas historias. Se ven como iniciadoras de contos ou de relatos ou como gasolina mesmo para as mesmas. E aquí, por exemplo, non sei se entra mesmo dentro do termo MacGuffin ou MacGuffin, a verdade nunca se pronunciará MacGuffin, non? Esta merda, claro, en inglés. Non sei se alguén coñece, vos supoño que coñecedes, non? O término MacGuffin ou hai que repasalo, por se acaso repasamos, pero vaya, ven sendo un elemento de suspenso na trama que fai que os personaxes e a trama avancen, pero realmente non ten excesiva relevancia na historia, e mesmo se cambiase por outro elemento, moitas veces non importaría. Neste sentido, por exemplo, os MacGuffin máis míticos da historia, creo que un se pon sempre o de Pulp Fiction, non? O maletín, que non se sabe o que ten, pero hai xente que o quere, non? Estou pensando en algún outro así, moitas cousas de roubos, realmente non se sabe o que rouban. Acórdome da película Ronin, creo que era, e tampouco sabía o que roubaban, pero realmente non importaba, non? O importante era roubalo. E moitas veces creo que as armas, ou X armas en X historias, funcionan deste sentido. Había un arma moi concreta, gústame pensar que un arma que en Indiana Jones, na primeira película, a Arca Perdida, hai un arma que é a propia arca, non? Que realmente isto é unha película moi simpática. Non sei se sabedes esta teoría de que se Indiana Jones non fixese nada na película, non pasaría nada. O sea, non ten ningún sentido narrativo o tema de que Indiana Jones faga nada na película, porque se os nazis atopan a arca a obrila, morren igual e todos gañamos, no sentido estricto, non? Entón, realmente a película en sí, o que ven sendo a trama de atopar a arca, non deixar que os nazis atope, bla, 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 non ten ningún puto sentido porque realmente a arma é terrible, non? A arca. Non sei se vos soa isto
ou tal, pero vaya. Sí, ademais eu vin as películas, bueno, a min fixeronme ver as películas de Indiana Jones, pero para min van todas na mesma liña, son Sí, películas do son seu parecidas, non? De buscar un obxeto ás veces entendido como arma. E aquí a verdade, abro, como dicíamos no sentido estrito de ferramenta arma, temos a arma primeira, que era esta arca da alianza, que de novo utiliza unha referencia bíblica para justificar unha serie de magias, non? E todo isto, que a mí sempre me gustou moito. Eu digo isto como fan, das pelis de Indiana, a mí gustoume moito. E logo na terceira, xa, pero Alba, joder, eu son merdiña dos nove. A min gustan estas cousas, as aventuras, estes cousiños así. Me encanta, estou contigo, Charlie. A min, eu realmente... Tedes o vosso corazonciño. Sí, é así, a min gustoume moito. Guapísimas. E a terceira a min encantoume sempre. A min alucíneme. A terceira a min, a última cruzada, perdón, gustoume moitísimo, non? E creo que no fondo, non, o cáliz de Cristo, ese santo grial, que xa sabemos que se buscaba un santo grial, non é que sexa un cáliz, nin está especificado, bla, bla, bla. Tamén me salí. Claro, pero bueno, se meternos nese melón do santo grial, creo que se interpreta un pouco que pode ser un arma, non? O santo grial, ou podría ser utilizado, mesmo os malos claramente están buscando o grial para utilizalo como arma, non? E os vos non. E isto é algo que creo que se extrae da vida real e da vida que acompañamos, non? De teres unha tecnoloxía ou tes un algo que en malas mans convertes nun arma, en armas boas, é un arma pero non o utilizas, non? Que sempre me fai graza. Non recordo, cal era o superpoder da Arca da Alianza? O sea, que Arca Alianza, perdón, sí, Arca Alianza unha vez se abría, empezaban a como a ver fantasmas aí da hostia, salían, e todo o mundo que miraba para ela cos ollos abertos morría. Ese era o... Claro, pero que pretendían os nazis con ela? Nin puta idea. Claro, Dicían... No, esos nazis, por Dios. No, a ver, eles justificaban de que había como unha serie de ilustracións de que a Alianza lanzaba como rayos de poder de Cristo, poder de Dios ou algo así, non? Eles pensaban que iso pois estaría, eu que sei, a verdade do universo ou tería un poder que lles daría unha tecnoloxía ou unha maxia para facer o que quiser. Realmente non, era simplemente máis... Eu creo que hai... Non sei se era intención, pero creo que se fai un pouco caixa de Pandora todo isto, non? De que realmente había unha destrucción aí dentro e un mal evidente, realmente non era o que pensaban e bla, bla, bla. Aí, que nunca me quedou moi claro o tema de Indiana Jones de non abras os ollos, máis, non? O carallo, non? Libramos. Pero era un pouco por aí, eu creo que os nazis buscaban poder, non? O poder... por iso digo, pode ser ese... Poñía de exemplo de McGuffin, porque pode ser iso, pero podía ser a lanza de Longinos. Daba por o cu, daba igual. O sea, podía ser calquera cousa que non importaba realmente o que fixese ese arma ou o que dixase de facer. O que realmente importaba era buscar un arma. Podía ser a bomba D, que daba igual, non? Por aí iban os tiros. Perdón, o cáliz este, pois bueno, que veles utilizan esta ferramenta como arma ou como non e tal. No sentido, por suposto, exemplo narrativo básico absoluto sería, pois evidentemente no Señor dos Anéis, a aparición do anel, non? Na comarca por parte de Gandalf, que descubre que está aí e que evidentemente teñen como velo, non? Creo que chamase leitmotiv, non sei se non é exactamente o termo mellor, pero vaya, é o que provoca que a historia se inicie ou esta aventura teña sentido, non? Que é a destrucción desta arma ao longo do Señor dos Anéis, inda que haxa outras subtramas e outras visións, por suposto, que podemos comentar. Pero vaya, sempre me interesou moito o tema das armas como motores de historias, non? Sen máis. Aí creo mesmo que Excalibur poderíamos interpretalo como un motor narrativo, se queremos, pero inda que teño outras lecturas, claro. Non sei, Alba, ti como ves no Señor dos Anéis a función dese anillo, dese anel, perdón, como catalizador? A ver, eu fixen outra, a marxe da de Pablo, eu tamén fixen unha clasificación e creo que no sentido este do protagonismo que teñen as armas nas historias, non independentemente de que sexan filmes ou non, que sí que podemos distinguir entre armas do ben ou protectoras e de autodefensa e armas do mal ou destructoras e ameazantes, non? Entón, no caso de armas do ben, pois, por exemplo, sería Excalibur, que xa foi o que puxen, seguramente vos saibades moitos máis. Tamén podería ser o de Gorum Nova, que é a espada de luz de Slayers, que é unha de 5 armas de luz e ten a folla de luz.
Fire no plano físico e Fire no plano astral e, por tanto, serve para matar demos e o seu tamaño, curiosamente, depende da enerxía mental ou a forza de vontade do usuario. Entón, agora é cando empezamos a ver a Gaudi con outros ollos, non? Despois, e aquí no caso de armas malignas, sería, por exemplo, pois o anel único do Señor dos Anéis. Aquí hai dúas visións, non? Porque, aínda que todos os anéis foron creados para preservar a vida na Terra Media, con isto non nos referimos ao anel único, referímonos ao resto de anéis que hai no Señor dos Anéis, Sauron corrompeu a meirande parte deles, é dicir, corrompeunos todos menos os 3 anéis élficos, non? Sí. E ademais creou o seu propio, que é o anel único, por tanto, fronte aos 3 anéis dos elfos, que son Bilia, que é o anel azul, o que leva Elrond, Nenya, o anel branco, que é o que leva Galadriel, e Narya, que é o anel vermello, cada un ten a súa función. Nenya, por exemplo, se non recordo mal, é o anel un pouco vinculado co tempo, e por iso en Lothlórien pasa o tempo de maneira diferente. Narya é o do valor, e vai Gandalf infundindo valor por alá por onde pasa. Pois eso, para envelecer, e o azul é para envelecer. E o anel único o que fai é conferirlle a Sauron o poder de establecer o seu imperio de terror na Terra Media, e que fai someter os anéis dos homes e dos ananos que foron corrompidos por el. E fai que, basicamente, se apodere das vontades de tanto dos homes. Funciona menos no caso dos ananos, porque os ananos andan menos pendentes destas cousas, pero sí que é certo que truncan a súa sorte, por exemplo, no caso da estirpe de Durin, que a estirpe de Durin, bueno, xa todos sabemos como termina Thorin, pero o caso máis exemplar é o de Thor, que se fai rico, pero aqueixado do mal do dragón, pois ao final fai que a súa estirpe pois remate toda morta e maldita a conta do ouro, e parece ser que o anel ten aí un punto de intervención. E non sei se a vos se vos ocorren así máis exemplos. Rodicio, ti que dis así de armas ou algún melón que queiras ir abrindo, ¿no? A maior de darlle o feedback a algo. Está feo porque non quería, o sea, pero sempre que sae o anel único como arma, sae a mítica analoxía, que non queremos dicir que sexa correcta, non? Pero falaba antes Pablo de como serían as armas máxicas modernas, e quizáis a arma lendaria por antonomasia do século XX sería en realidade a bomba atómica. Porque, joder, se o pensas, ten como un orixe así de uns señores que se reuniron para forxala nun laboratorio no medio do deserto, conseguiron sacar, pero despois todos estaban asustadísimos de non usala porque era demasiado poderosa. En realidade, só se empregou como 2 veces en toda a historia con fines de ataque, e a partir de entón está como dormente e tal. De feito, este carácter mitolóxico da bomba atómica xo dicía Oppenheimer, non? Cando fixeron a proba Trinity esta dicindo agora convertínme en morte a destructora de mundos, non? Sí, que ademais físicamente, non? Creo que o comportamento máis máxico que temos a nivel de armas na Terra é a bomba atómica, non? Unha explosión tan grande que arrasa cidades enteiras. Non hai poder, o sea, non temos outra arma semellante na nosa tecnoloxía. E o que di Rodicio, mesmo dá medo, non? Tela, e así é, que condicionou toda a historia da humanidade. O seu uso ou o non uso da mesma, máis ben. O sea, toda a Guerra Fría realmente parte desta idea de que se temos unha guerra a base de bombas atómicas non sobrevive naide, non? Totalmente. O sea, condicionou toda a nosa vida. É interesante un pouco o que comentaba Pablo antes tamén, que todas as armas así mitolóxicas ou lendarias tenden a ser non modernas, non? Ou fantásticas, pero sí que no que é nos videoxogos existen moitos exemplos. Seguindo máis lonxe, no de 007 está a espada esta, pero a pistola esta que é de ouro, que dun tiro mata a seu inimigo, non? Por exemplo, a pistola de ouro que ven nas películas relacionado con Scaramanga, que era Christopher Lee, o home da pistola de ouro, sí, nos libros. Bueno, na película, sí. Peliculón, Peliculón, o nome da pistola de ouro, por favor. É que eu son bastante fan de James Bond, porque o vía de pequeno, papeime todas as pelis, e esa película en cuestión pareceme moi boa. O nome da pistola de ouro, a verdade. Con Christopher Lee, Deus o teña na gloria, o noso Saruman en particular. Tamén falando de videoxogos e de cousas que lle gustan a Darío, en Fallout, pero en xeral no RPG moderno, hai esa tendencia a apareceren
centos e centos de armas lendarias, non? Que o único que quere dicir Sí. é que un pouquiño máis valiosa, non? Aproveítanse deste fetichismo alrededor da arma para darlle un nome propio, ás veces tomado da mitoloxía, ás veces un chiste, en fin, e nada, estares aí coleccionando un montón de morralla. É interesante isto, non? Como ese gusto polo que supostamente é único, exclusivo, lendario, úsase como unha especie de mecanismo adictivo de coleccionismo de morralla digital, vaya. E ademais Pasa en The eso Witcher 3, non? Perdón, Rodicio. Pasa en The Witcher 3, Totalmente, non? sí. O tema Sí, de sí, ver sí, armas con nomes concretos que son guiños, Sí. chiscadelas continuas, non? A cultura popular e mística, tal. Sí. Mm. E logo tamén en Fallout, Sí. Claro, pero digo, é que Rodicio, eu estaba pensando como claro, para min o meu exemplo desto é o puto World of Warcraft, que tamén era Sí. horripilante porque en cada expansión había a arma que era lixeirísimamente máis poderosa que a anterior e tiñas que estar 15 horas para conseguir. Pero Sí. que a máis este é o caso eu quero paradigmático do que falaba antes de MacGuffin. Quer dicir, as armas lendarias dos videoxogos, cando son suficientemente longos, son todas MacGuffin porque a ninguén lle interesa en realidade cale o lore, nin de onde ven a arma, nin nada. Simplemente son numeriños que se suman a un perfil. Sí, Cando sí. pasas pola terceira arma lendaria, danche todas igual. Total, aí confío en ti. Que eu acordo do Final Fantasy X, sobre todo nos Final Fantasy, que sempre había como a mellor arma do xogo para cada individuo, non? E había como realmente, obrigatorio non era, pero ti querías chegar a ela, non? Realmente era formeo puro, generalmente nos xogos e tal. E moitas delas tiñan nomes curiosísimos neste sentido. Acórdome que Final Fantasy VIII, eu creo que tamén tiña así armas curiosas de nome. Tenía que repasalo, ahora non o teño fresco, pero coido que sí. E no 9 estou convencido tamén que tiñan así nomes. Bueno, en todos os Final Fantasy. Pero é certo que existe o que diste, non? Ese concepto de coleccionismo ou de da igual a historia, o que quero é a puta arma. Non, pero tes que ir porque ao final do xogo está acabando e o mundo está a piques de ser destruído en 20 minutos, pero ti levas 20 horas farmeando para obter a arma definitiva. Xa, bueno, que Sí. o mundo é así, disonancia ludonarrativa, mi niño, non? Que Logo os que din por temas aí. estes dos DLC e todo o rollo, que bueno, Sí. tamén é un pouco para sacar pasta, non? Digamos. Home, claro. Mesmo se o pensas, acontecía incluso no Ocarina of Time, Porque había todo ese, estaba esta movida coa espada mestra, pero despois podías conseguir unha espada tochísima que era a espada Vigoron, que non tiña nada de lore nin nada, pero claro, había que facer unha cuesta alternativa e dabanche outra espada. E no Mayoras a espada das fadas tamén. Sí. Eu Sempre creo hai esta aí espada que que é un pouco sí. mellor ou máis rara ou ten algo, non? É que eu creo nos videoxogos en xeral, creo, non? As armas é un dos sistemas máis doados para facer power-ups, non? De tes esta arma e evolucionas, non? O teu personaxe cambia, mesmo ti cambias, mesmo o xogo cambia, non? Porque tes un arma brutal. Acórdome, por exemplo, unha arma mística que eu sempre fui un fan dela, porque me parece que ten un diseño precioso, é a Soul River, que dá ademais nome á saga de Legacy of Kain, que somos, bueno, non sei se vos soa, pero son vampiros e tal, teñen unha historia da hostia que sería imposible resumir agora. Pero vaya, hai un xogo de PlayStation onde creo que foi o primeiro así famosísimo, que foi Legacy of Kain Soul River, e o nome da espada é a Soul River, a segadora de almas, creo que sería a traducción. É unha arma preciosa que é unha espada, e hai un momento clave no xogo que obtese como un momento agardado non, o seguinte, non? Porque sabes que iso é como un power-up brutal e absoluto. E aí o que creo que moitos dos videoxogos funcionan a través disto, dos power-ups, a través de armas puro e duro, sobre todo nos RPGs, pois xa bueno, evidentemente, o sea, son estadísticas directamente as armas. De feito, falando un pouco do que falaba Pablo do Fallout, tamén conectando un pouco que vou comentar agora, no Fallout creo que no New Vegas existe unha referencia aos Monty Python da granada esta de Mank, a granada sagrada, non? Que teñen na película, pois no Fallout New Vegas está unha granada que é sagrada tamén, que cando a colles, pois, ao detonar é como unha mini bomba nuclear, non? Entón, isto é unha referencia a granada esta, a granada, pois, non sei se chamalo Santa, non? Ou podería ser a Santa Granada, non? Ou algo así, que está nos Monty Python, que a mí parece que ten unha arma lendaria, que creo que ten moi coñecida na cultura popular, non? O feito desta granada. Oye, tiñas apuntado por aquí Death Note, non é un arma tamén? Abro debate. Eu creo que sí, non? O Death Note é un arma, non?
Era un melón que non quería abrir, pero porque daba por feito que o que xeramos arma a todos aquí, non? Eu Pero, penso e que cuidado, está é máis que preto do veleno que das armas. é Quero que dicir ahora que matar de forma pensei no, claro, indirecta... é que pensei no agora tamén é certo que realmente o Death Note pode ser utilizado como un arma, pero realmente é unha ferramenta dun Shinigami que tirou por inercia, o sea, para facer o parvo, e realmente podría non ser interpretado como un arma como tal, non? Porque non foi inventada para Eu controlar creo nin que para facer dano. é o chiste antes da cruz de Xesucristo. O Death Note é máis un instrumento de execución que non un arma. Quer dicir, é un arma a Claro. guillotina. Claro, Non o vexo moi claro. exactamente, non? Aquí neste caso ademais, pero a súa función inicial non é a de inda que podes utilizar, igual que se eres un xigante poderás utilizar unha guillotina, non? Como arma. É verdade, non? É super incómodo. Pues, Sí. No, é é a verdade. silla que eléctrica un arma, non sei. Sabes? É certo. Inda que Eu penso realmente... que se valen Sí, perdón, Pablo. para... O sea, son mecanismos de execución, tal vez, máis, non? Exacto. Sí. Isto hai unha anécdota simpática que acordome delas nun artigo deste xornalístico de que expulsarán unha rapaza ou un rapaz, non me acordo, dun instituto porque compraron un Death Note e apuntar os nomes de todos os compañeiros na libreta e non lles fixera puta gracia no instituto o tema. Pois ese era un crack. Sí, non sei, por algo apuntaría os nomes, oye, A non ver, compro... eso é todo humor. Claro, non comprou unha ametralladora, comprou un Death Note, macho. Claro, ese era Recoñezo un crack. Pacifista, ademais. Sí, total. Death Note un día non me importaría falar, un anaco da serie, a verdade. Non falamos de Death Note nos detectives, por exemplo, teria sido unha boa... Pois sí, a verdade, non? Que eu creo que un dos maiores duelos psicolóxicos personalmente, mira que consumín eu merda de detectives e thrillers e tal, pero recoñezo que a primeira tempada de Death Note pareceme un duelo psicolóxico moi bo, moi ben feito a nivel narración, a nivel de todas as formas, non? A través desa ferramenta a través desas ferramentas. Joder, pensando un pouco, o caderno de Death Note non é un arma, pero o bolígrafo, que non ten ningún poder, podería ser considerado, non? Como... No, claro. Sí. Ou a sangue, non? Que un leva que pode escribir o mesmo. Cuidado, con iso. Calquera cousa no Death Note que escriba pode ser considerado un arma. Tamén. Invadir Irak porque había unha fábrica de bolis Vic. Logo, eu creo que... bueno, Di, perdón, Darío. No, digo que falando así tamén de armas lendarias, tamén así da cultura popular, os superhéroes, exacto, que as películas aí, de Marvel, todo o rollo, iso. Claro, eso xa pois é un lore bastante grande, hai moitísimas armas lendarias, non? Está a luva das xamas, non? Por exemplo, sería a última arma, non? De todas. Sí, mesmo estaba por aquí o martelo de Thor, o Mjolnir, de novo facemos unha reciclaxe dunha mitoloxía nórdica tal, aparece aquí, pero é o martelo de Thor, non? Que ademais, sobre todo coas últimas películas, eu estou seguro de que haberá moitos fans novos de Marvel e tal que fliparán ou mesmo, creo que en Marvel ademais explotaron moitísimo este sentido, non? O tema de crear nomenclaturas ou cosas como o Vibranium, o Adamantium, todas estas cousas, non? Que o escudo creo que Vibranium, Adamantium Lobezno, pero neste caso o escudo do Capitán América eu creo que claramente é un arma tamén mitiquísima, non? Na cultura popular. Pero mesmo a cousa de que está feito o Vibranium este famoso, gracias ás pelis, gracias aos cómics nos últimos tempos, volveuse xa un material de novo mitiquísimo, ainda que xa era para unha xeración, non? Que estábamos aí, pero agora Perdón un alcanzou segundo, outro Carlos. nivel, sí. Vou interromper para facer un off-topic moi breve, que o escudo realmente tamén é adamantium, pero Marvel xa non pode empregar esa palabra. Era por iso, non? Nas películas. Sí, Sony ten a propiedade, porque está en X-Men, o sea, forma parte do pacto de cousas, pero sí, adamantium é o bo. Os X-Men son de Sony, son de Fox. Pero pues de Fox, sí. Non, pero sí, o sea, sí, é de Fox. Sony é Spiderman. O que pasa é que Fox dun tempo a esta parte foi adquirido por Marvel tamén. Bueno, por Disney. Entón, agora sempre estamos á espera de ver cando a Patrulla X aparece nas pelis de Marvel, porque realmente agora sí teñen os dereitos. Entón, agora como que están aí a velas vir un pouco. Creo que Sony sigue tendo a Venom.
a Carnage, E Matanza. a Spiderman... Bueno, a Spider- Spiderman non, ahora ahora non. Non, Spiderman foi o mítico e tal. Inda que creo que na nova peli estáse rumoreando moito como seremos no multiverso, vai haber certas visitas do pasado das pelis de Sam Raimi Bueno, xa saiu o trailer e xa se viu. Sí, non? xa saiu do Dr. Non quero Octopus, falar non? de Con máis. Andy García. Bueno, sale no tráiler, quero dicir, sale Andy García facendo do Dr. Octopus, sale tamén unha bomba do Duende Verde, e a historia que todos estamos agardando. Bueno, polo menos estou agardando porque son así de friki. A min esta merda, estes crossovers amigos necesito na miña vida, pero todos, a verdad, ver a Tobey Maguire outra vez de Spider-Man a min é unha cousa que anhelo. Totalmente. Na vida, porque a min as pelis de San Sam Raimi parecenme unha maravilla, de verdade. Sí, hai rumores para ver de que vai suceder. Sí, eu creo que está claramente, eu creo que está confirmadísimo que van a estar Toby, Andrew Garfield Sí. o sea, seguro. Non... Terá que ver aí... Toby polo menos, sí. Sí, seguro. Pero Bueno, nada, non quería isto- levar disto ao terreo No, Spiderman, pero está ben, tampouco, está ben. Non era a miña intención. Está ben off Pois topic, e agora- creo que Alba podía falar algo do tema de martelo de Thor, non? Que tiñas por aí algo. Do martelo e das armas en xeral, tamén Ajá. do guantelete de Thanos, porque, por exemplo, o martelo de Thor sí que o relacionamos ca mitoloxía nórdica e evidentemente está aí, non? Deu Odín, isto sae nas películas, que lle dá Odín a Thor, a seu pai, pero como curiosidade direi que foi creado por dous ananos que se chamaban Brock e Eitri, estou pronunciado así a miña forma, e cando Loki os desafiou a crear obxectos máis fermosos cos dos fillos de Ivaldi. Non sei quen eran os fillos de Ivaldi e tampouco me molestei en buscalos, son vos sincera. Pero en calquera caso iso que está feito por ananos, non? Para que vexamos despois as reminiscencias que aparecen, por exemplo, no Hobbit tamén co propio Thor, o Sí. Thor do Hobbit. E despois, en relación ao martelo de Thor, tamén atopei o Shahur, non sei moi ben como se pronuncia esta arma, que é unha maza que empuña o deus mesopotámico Ninurta para ver as concomitancias entre distintas relixións e tradicións mitolóxicas. E o nome da maza significa que aplasta miles e ten a capacidade de voar onde se precise e de comunicarse con Ninurta onde queira que estea, para transmitirlle a vontade de Nil, que é un dos principais deuses de Sumeria, para que se vexan as concomitancias que, bueno, non trascenden a mitoloxía nórdica realmente. Despois, en relación ao guantelete de Thanos, eu atopara tamén en armas así superdestructivas un caso extremo que é o do Pashupatastra, creo que se pronuncia así, que é unha arma extremadamente destructiva da mitoloxía hindú que lle pertence ao deus Shiva e que ten a potencialidade de destruir toda a creación. E isto segundo a epopea de Mahabharata, creo que se lee así. Creo que non se lee así, pero dá igual, eu fago o que podo. Entón eu creo que esas sí que poderían relacionarse. Parece así moi curioso, non? Que xa nas tradicións mitolóxicas, culturais e incluso, bueno, a influencia entre religión e política non é algo que vayamos tratar aquí, pero tampouco é algo, bueno, eu creo que é algo evidente. Pois ata que punto pois hai este tipo de armas, non? Este tipo de armas tan concomitantes, a capacidade de destrucción de algunhas, de destrucción masiva. E desta última que comentabas porque claro, conecta coa idea da bomba atómica que falábamos antes. Sí. En realidade tamén é interesante ver como neste tipo, o sea, como na nosa realidade, coa da bomba atómica, cambiou un pouco a axencia de quen emprega a arma, non? E en vez de ser deuses ou persoas como que descubren un poder, acabaron sendo armas que eran empregadas como por entes colectivos, non? Eran como os Estados Unidos e a Unión Soviética os que podían empregar esas armas. E de alguma maneira a historia converteuse nunha loita entre dous entes abstractos que eran eses dous estados loitando por encima de do que era o propio planeta, non? Non, e aparte como amosar, bueno, como mostras de poder, non? Eu, por exemplo, non sei se sabedes unha anécdota sobre eu estive en Hiroshima, que foi onde caeu unha das bombas atómicas. Realmente Hiroshima actualmente é unha cidade pois como pode ser San Francisco, como pode ser Zúrich, home, máis limpa que San Francisco seguramente, porque Xapón en xeral é moi limpo, non hai polas rúas ningún tipo de contedores, porque a idea é que a basura pois que a teñas ti na casa, que teñas o teu lixo e que te fagas cargo del.
pero Hiroshima iso podería ser unha cidade occidental, non? Sí que é certo que garda monumentos caídos, pero hai unha anécdota sobre isto que a persoa que decidía onde botaban a bomba atómica, en principio barallouse Kyoto. Kyoto ten a parte tradicional xaponesa, Kyoto é preciosa, e pasara esa persoa encargada, que non recordo o nome, pois pasar a lúa de mel en Kyoto. Entón decidiu que Kyoto non era onde ia botar a bomba atómica, decidiu que mellor Hiroshima, porque a máis era porto de mar, e para demostrar a potencialidade destructiva. Entón hai esa pequena anécdota que incluso era, non vou dicir aleatorio, pero realmente era eso, mostrar a potencialidade destructiva. E sí A que se min, ve, o sea, chegas alí e de algunha maneira velo porque ves que, bueno, despois claro, todo iso reconstrúese e tal, pero ves que realmente pois pasou algo. Unha analoxía con Alderaan, non? En Star Wars tamén, é a Estrela da Sí, Morte. pode ser. a min nese caso de armas empregadas por entidades máis grandes que os humanos, digamos, non? Pois por estados ou grupos, teño un exemplo que vai na liña do de rodicio bastante antigo, que está xa no Mabinogion, e por tanto é de moita importancia no ciclo artúrico, mais que despois vai ser recollida en tres dos meus produtos de fantasía en xeral que máis me interesan ou que máis me gustaron no seu momento. E son as Crónicas de Prydain, non sei se as coñecedes, son uns libros así, pois, infanto-xuvenís, soan vos ou Sí, isto non... sí, pero non os lin. Mm. Depende do que digas agora, interesareime máis ou Penso que non circulou moito. O que vou dicir é un punto anecdótico da historia, non? É unha fábula tradicional de heroe converténdose en rei, está moi ben, pero non se sae da norma, non? E aparece este motivo, que procede do Mabinogion, que é o do caldeiro máxico, que é un caldeiro en que ti metes a un morto, un soldado caído, e revive. Non revive completamente como unha persoa normal, mas sí como un ser sen alma ao que ti lle podes dar ordes, non? É un mito moi interesante porque fala de como quen teña este pote vai ter un exército infinito e, por tanto, é moi relevante de cara á acción bélica, mas non é algo que leva un soldado, un heroe, senón é algo que ten un estado. Esta historia foi usada por Disney nunha película que creo que non é moi coñecida, mas que está moi ben, que é Taran e o caldeiro máxico. Esta sí que vos soa, non? Que está Sí. precisamente inspirada nas Crónicas de Prydain. O interesante é que tamén por esa altura, non sei se antes ou despois que a película de Disney, a verdade, fixo Ferrín, Méndez Ferrín, digo, un conto sobre o motivo, entendo que directamente tomado do Mabinogion, que é Fría Hortensia, seguramente o conto máis coñecido, máis canónico de Ferrín, en que recupera esta idea, non? Do caldeiro como manobra bélica penso que entre Taguenata, este territorio ficcional que imagina Ferrín, é un lugar que lle chama a nosa terra, que suponse que é unha sorte de Galiza dos tempos tan recuados que son míticos, non? E nada, recomendo moitísimo os tres, especialmente o de Méndez Ferrín, que seguramente sexa, bueno, o máis de gusto contemporáneo, mas pareceme moi interesante este motivo. Digo do caldeiro, que guai. Sí, a ver, eu non creo que Ferrín se vise moi influído pola película de Disney, pero Que non? O mellor foi o cine, tío, flipou, joder. Que sabemos nos de Ferrín? Podemos preguntarlle, Oye, invitamos a Ferrín. Ainda estamos a tempo, non? Ai, espera, que o teño por aquí. Oye, A seguro, ver, Vais a unir de seguro. súpeto agora. eu preguntaríalle a Rodicio se reencarnou ou algo e xa non antes de invitar a ninguén. Bueno, correcto. E xa está. Melonciño por aí, Rodicio, non sei se te queres falar algo aquí de gremios e historias. Sí, teño... Antes, comentábamos antes ao Sí. principio, no da definición, a idea de que as armas servían como para legitimarte para ocupar un determinado posto. E vimos, en realidad, moitos exemplos falando durante este tempo, pero tiña un par de ideas sobre este tropo nos casos en concreto en que a arma é o propio rol ou o propio traballo que tes obriga. O exemplo típico, penso que podría ser o das varitas máxicas,
en certa saga de certo mago que xa non se pode nombrar neste podcast. Mantiñamos as promesas. Sí, por favor. Pero en xeral todos os magos durante toda a mitoloxía medieval e tal estaba moi asociada a idea da varita como a que convertía a unha persoa en mago. En ese sentido, en canto conseguías a varita podías exercer de mago. E quería comentar un exemplo dun libro de fantasía que eu lera na adolescencia e que coa idea de facer este podcast hoxe volvín a ler e estou relendo un pouco en contra da miña vontade, atrapado pola trama sen que me estea gustando demasiado, pero penso que é un libro que ten as súas cousas que están ben, que se chama Saga da Espada da Verdade, de un autor norteamericano que se chama Terry Goodkin, onde o protagonista como na primeiro terzo do primeiro libro, en un momento un señor entrégalle unha espada, que é a espada da verdade, e a partir dese momento convírtese no buscador. E o tipo non ten ningún cambio emocional, nin de ningún tipo, o sea, entrégalle a espada como quen che entrega, sabes, o ordenador o primeiro día de traballo, como, ahora eres o buscador. O tipo, a partir dese momento ten un montón de responsabilidades só porque lle entregaron a espada e ten que andar con ela por aí. E penso que é un exemplo como moi bestia, porque case sempre o recibimento da espada acontece como noutro momento, o sea, prototípicamente, non? Aparece noutro momento da historia, quizáis cara ao principio do terceiro acto, unha cousa así, no que adquires o poder de resolver os problemas. Pero aquí está ao principio da historia e claro, o tipo non pode ter de repente todos os power-ups porque xa non tería sentido, non? No que é a propia lógica narrativa. Pero como ten que ser o buscador ou ter este rol dende o principio, danlle como unha cousa case burocrática de ahora tes este traballo, firma aquí e veña, pa casa. Penso que é divertido porque de alguna maneira queren meter a espada máxica, pero non pode ser máxica dende o principio, entón ten que ser como a que che dá un traballo e punto. Nos gremios de outro exemplo que me gustou, pensei, non ahora así de repente, foi o tema do gremio dos inmortais, non? Da película mítica dos 80, debe ser xa, que todos tiñan espadas, realmente, porque claro, a única maneira de matar un inmortal era cortándolle a cabeza, entón todos iban con espadas ou katanas ou semellantes, non? Creo que o protagonista tiña unha katana, non? Ahora que penso. Sí. Es verdade, sí, non? Entón, pois nada, pero por aí va, que o gremio dos inmortais todos tiñan unha espada, vaya, que entón realmente podíanse identificar así, non? Cando viñan para eles cunha katana, pois entendían que era outro inmortal. Bueno, sabían recoñecerse entre eles, tal. Este é unha peli, por certo, que vin hai pouco a primeira outra vez, non sei que opinar, a verdade, non teño, é como destas cousas que ves anos despois, non? Como avanzou a tecnoloxía, este tipo de cousas, e a verdade é dura, non? Ou pareceme un pouco dura. Destacamos unha peli malísima. Que eu non sei se a palabra, pero é que é fruta doutro tempo. O sea, eu sí que aquí recoñezo que doutro tempo xa está, e que non... Porque sabes o que quero decir? É que a idea en sí non me parece mala, o concepto, non? Desta historia que podes contar, pero a día de hoxe creo que, claro, quedou tan bella a peli que é moi difícil pasar por riba do tema tecnolóxico. Creo que algúns xogos, videoxogos, a tensión narrativa, a presentación dos personaxes, todo é un pouco desastre. Sí, o propio vilán é terrible, non? Como vilán é unha cousa imposible de creer e tal. Pero vaya, vin hai pouco, nada, por iso. Quero que comentar. Isto é o meu, veño a falar de meu libro, non? Pero vaya, gremios, espadas e os inmortais. As armas estas que che precisan facer un traballo, o sea, chegar a un gremio en concreto, pareceme como unha especie de símil os mapas e os piratas, non? Que sempre tes que ter un mapa do tesouro e non eres un pirata se non tes un mapa do tesouro, non? Moitas veces. Logo tamén é certo que nos últimos tempos, non? Pensando en armas relativamente novas, que o máis bonito destas armas míticas, seguro que cada poucos anos imos herdando ou imos creando, imos obtendo novas armas, non? Eu creo, por exemplo, aí en Xogo de Tronos, creo que ainda o mellor sen nome propio, creo que o acero valirio, non? A espada de Jon Nieve podría ser un arma que co tempo se converta en algo máis, non? Que, o sea, quero decir, pasa a formar... Creo que podría ser pregunta de Trivial, quero decir. De que acero estaba formado a espada de Jon Nieve, non? Non sei como vedes vos, non? Pero é certo que, quero decir, a cultura de armas vai recibindo tamén armas novas co tempo, non? En o caso, por exemplo, dos videoxogos, creo que claramente, non? A machada de Kratos, de God of War, creo que forma parte diso, ou as espadas dobres
de Kratos, non? Creo que dentro do videoxogo teñen o seu propio, como se diría, xa son un símbolo, unha icona, non? É propia. Creo que os videoxogos en concreto, as pistolas de Bayonetta ou as de Lara Croft, ou ou a espada Alastor ou a espada de Dante. Creo que o videoxogo neste sentido sí que pode ser unha das ramas culturais que máis iconas armamentísticas aporta, non? A cultura popular. O mellor estou me tirando aquí un triple da Virgen, pero sí, non? Pregunto. Eu diría que sí, desde logo. Eu de feito teño a sensación de que é o último reducto onde isto se fai con asiduidade sen ningún tipo de pudor, porque teño a sensación de que en xeral na fantasía épica literaria do século XXI a tendencia é a subverter un pouco ou facer desaparecer este tropo. E falabas, por exemplo, de canción de Lumexé, onde ainda aparece un pouquiño co tema do acero valirio e hai armas con nome e tal. En Geralt de Rivia tamén aparece, pero xa tamén como que ten un papel moito máis secundario e ninguén lle dá demasiada importancia ao final a esa especie de pequena subtrama respecto de que podían ser, pois, eso, a fantasía épica dos 90 ou dos 80, onde aínda había moita máis fetichización da arma. De feito, penso que neste sentido o exemplo máis característico, ou que eu penso que é máis característico desta tendencia, serían as obras de Joe Abercrombie. Non sei se coñecedes a Abercrombie. Non, bueno, sí. Conocelo. O sea, é un dos máis recomendados. Les Anderson son os que o están petando. Sí, Les Anderson logo fa un apuntamento sobre armas, pero continúa, Rodicio. Sí, vaya, pero quizáis Abercrombie é un pouco como o máximo expoñente hoxe en día do que chaman un pouco esta dark fantasy, onde hai como moito gore, un realismo moi sucio. E claro, o tema das armas lendares ou armas máxicas ele emprega para subverter, eliminando ese tipo de armas, convirte todo nun tema moito máis oscuro, moito máis sucio, onde as armas en realidade per se non son moi importantes e os personaxes non lle dan moita importancia porque unha espada pode romper ou pode un arma pode encasquillarse no último momento, bueno, nestes últimos libros onde aparece algo parecido a pistolas. Nese sentido, emprega a desaparición das armas máxicas para reforzar un pouco o ton que lle quere imprimir e subverter o tópico do que podían ser as novelas de fantasía épica doutros tempos, vaya. A ver, eu estou de acordo, pero creo que iso tamén ten que ver coa deriva da fantasía heroica en fantasía escura, non? Hai diferentes clasificacións, a min a que máis me gusta quizás sexa esa, non? Na fantasía heroica, que sería o exemplo sería o Señor dos Anéis, que hai unha diferencia, por así dicir, de clases. Primeiro están os elfos, que é a raza máis antiga, logo os humanos, logo, pois eso, os ananos, ao final estarían os orcos. Entón, por exemplo, o das armas, eu creo que aí tamén funciona como distintivo. Que sucede na fantasía escura, non? Que moi resumidamente, como a vida é unha merda e ao final ven un monstro do inferno e cómete. Pois que non hai xa esa diferenciación, porque, por exemplo, eso vese claramente en The Witcher, que o protagonista é un ser marxinal, non? Que bruxos hai poucos, non están ben considerados, entón tampouco necesitas unha arma, o sea, ese tipo de... Eu creo que ten que ver tamén un pouco con iso, e que a deriva da fantasía xa non na viaxe do heroe concibida como viaxe física, senón como viaxe, non vou dicir espiritual, pero sí de carácter. De redención, non? Sí. O mellor non tanto de redención, pero sí de evolución psicolóxica. É máis viaxe psicolóxica que viaxe física. Sí, é moito máis iconoclasta tamén, non? Sí, o sea, as armas é o exemplo da iconoclastia, saca? Efectivamente, por iso digo. Esa iconoclasta creo que aproveita... Perdón, hablas, continúa. No, iso, que creo que o das armas que tamén axudaba, o tropo da arma que tamén axudaba a facer esa distinción. Entón, o non haber esa distinción de clases ou de rangos, que implica, pois iso, que tamén desaparece. Non obstante, tamén teño que dicir que eu estou lendo Conan, en Conan, que, bueno, Robert E. Howard é outro dos pais da fantasía heroica, eu de momento non atopei a arma, por así decir. Non atopei o tropo ese da arma tampouco. É que, por exemplo, aquí si Sanderson si recupera moi ben en o arquivo das tormentas, non? A decaloxía que vai polo cuarto libro.
Si recupera o tropo das armas, moi claramente además, onde fala de... Non quero facer excesivos spoilers, pero isto non é un spoiler, que parece moi rápido, que son as espadas esquirladas que utilizan, que mesmo son posicións de poder, non? Ter unha espada esquirlada, va, que non... Eu creo que algún día serán a formar parte, creo que da nova cultura así popular e tal, pero as espadas esquirladas son armas que ti invocas, en plan, é unha espada que no 10º latido do teu corazón aparece na túa man, en plan, o sea, teñen un dono que só podes, para obter un arma esquirlada, tes que derrotar o dono ou entregar a súa arma, entón pode ser herdadas e tal, non? E os reinos máis potentes deste mundo, non, do que fala Sanderson, pois teñen moitas armas esquirladas, e os que non teñen, pois non, o sea, otorgan poder realmente. As armas esquirladas neste sentido, as espadas, son unha palla preciosísima, porque a verdade son como armas, son espadas tochísimas, pero realmente non pesan, non teñen un peso, o sea, son enormes, pero non teñen un peso, o sea, son manexadas como se fosen un pau, non, a velocidade. Non cortan, senón que atravesan. Por exemplo, un home, se son atravesadas cun arma esquirlada, simplemente pois describen como que os seus ollos encéndense e caen mortos, non, ao momento. Ou se cho pasan por un brazo, ese brazo queda inutilizado de por vida. Estas son as armas esquirladas. Son super edgy, o sea, é unha cousa super chula. Así contado, sí, Sí, no, é que o son, o sea, son armas que son unha fantasía absoluta de tema, non? O que falamos de invocar un arma coa man só cos teus deslatidos, non sei que, bla, bla, bla. Son super curiosas no libro, na saga, e teñen un poder real, e creo que son un símbolo da propia, bueno, da propia saga, non? E logo teñen unha evolución e tal, pero no principio da historia é algún obxecto super único que ofrece un poder bestial ao seu dono e condicionan todo o mundo que o rodea, non? Entón eu creo que aquí Sanderson sí que a verdade recuperou moitísimo o tema de ter armas moi coñecidas, con moita icona, non? Ou con moito simbolismo ao redor. En este caso as armas esquirladas, eu estou convencido, porque tamén hai armaduras esquirladas e tal. Estou convencido que no momento en que máis aló dos libros faga unha serie ou faga unha película sobre tal, porque eu creo que en algún momento chegarán, porque son carne de serie, de película, os libros, faránse ultra populares o tema das esquirladas, non? Pero porque non creo que sexa unha idea super original, pero creo que é super metido na cabeza o tema de invocar armas, non? Nese sentido, son chulas, a verdade, o como utiliza el as armas nese sentido, as espadas esquirladas. Moi bonito, un concepto moi bonito, a verdade. Hai unha idea que apuntabas aí que penso que ten certa potencia, non? E que circula ás veces, inda que é fácil de esquecer, que é a idea da arma demasiado pesada para ser manipulada, non? Que por unha banda non é máxica, porque só pesa, mas ao mesmo tempo sí que é porque realmente ninguén debería poder usala, non? Sí. E penso que o exemplo evidente é a Dragon Slayer de Guts en Berserk, non? Esta espada Sí. que A espada de Cloud, non? Tamén, mesmo. Sí, por exemplo, a Buster Sword chamase, non? Ou a de Sephiroth, que canónicamente mide 12 metros. Non sei, parece como un subgrupo moi relevante de armas máxicas, porque aparte hai como esta moda non, pero corrente de compras de xente que merca estas armas para telas realmente na súa casa. É unha cousa que ocupa tanto. É un xénero, eu creo que un xénero, directamente. Sí, moi Big Dick Energy este. Totalmente. Sobre todo moi... Hai unha compensación rara aí. Moi terrepegado, pero que sí, eu estou completo aí contigo. Podo cheiralo dende aquí, esa habitación. Sí. Claro, porque ti se compras unha réplica do martelo de Thor, nunca che vai traer os poderes, non? Por moito que pagues. No. Igual alguén che ofrece, pero o poder de ser rico para comprar. Pero se o atractivo da espada é simplemente que pesa moito ou que é moi grande, pois aí sí que podes poñer a pasta, sabes? Claro. Joder, son realmente carne de merchandising. Penso que algunhas das armas máis relevantes, simbólicas do imaginario popular son estas, non? Os tres exemplos que puxemos penso que son moi relevantes dos 90 para aquí. Sí, total, non? E venderon moitísimo a nivel icona. O sea, arma, eu que dicías o que te dirías de Berserk, de Gast, pero tamén, que nada máis pensei, o sea, no Final Fantasy algo básico. O de ter sempre un equipo que teña un arma que é imposible de mover, evidentemente. O sea, no, por favor, a ver. Pero móvela coa punta do nabo. En plan, non hai problema. Nacín así, non?
Xa, un Fala. reclamo de merchandising só por ser grandes, pareceme de xenio maligno increíble. Increíble. Absolutamente. Non a vas absolutamente. poder mover. Iso é como tamén os nacionalistas e tal, que falamos pouco das armas históricas, non? Ou tal, como Tizona, que é a espada do Cid, e de como se venden a 1000 pavos as réplicas de Tizona, cando en plan, a ver, non é a A ver, aquí o Tizona. precursor foi George Lucas, home, en facer este tipo de Sí. cousas, joder. Sí. Na Galiza perdimos a oportunidade de facer merchandising coas cadenas de Pardo de Celo ou algo así, en plan, non poderás Hostia, mover tío. as cadenas de Pardo de Celo. Iso é A así, cabeza de Pardo de Cela. Estou pensando, Un Tizona era a cinsteiro. espada, Babieca era o cabalo, o sí. cabalo, non? Sí. Iso é cultura de Trivial, Iso hai que terlo en presente. Aquí, o que somos nós neste podcast, Boleiro Perfecto, é informar sempre de preguntas de Trivial por se vos cae. Por exemplo, a pregunta que vai caer de aquí en breve, perdón, Pablo, isto é moi importante. A pregunta que dentro de 20 anos ocorrerá e que tendes que estar moi atentos é en que ano se celebraron as Olimpiadas de Tokio 2020. Isto é unha pregunta. Isto é unha pregunta básica e temos que estar atentos cando chegue o momento de tal. Por favor, Pablo. Para que recordedes Tizona, só vou dicir que había unha montaña rusa en terra mítica que se chamaba Tizona. No. Mara meva. Sí? Xuro. Monteime eu. Hostia. Acabo aquí o podcast, A mí me parece un final adorable. Perdón, Pablo, continúa. No, eu só ia dicir que ten dúas, o tiña, bueno, non, nunca tivo, pero bueno, a Tizona e a colada. É verdade, era unha... É certo que ten unha... É verdade que É colada. que eu tiña pensara, cando comezamos a organizar o podcast, poñer neste guión que temos, como alguén se lle ocorra falar do Cid, me cago en Cristo, pero non o puxo. E agora vexo aquí facendo unha rectificación sobre o Cid. No, pero é certo que el tiña varias espadas, iso é certo. Iso Sí, aí sí. vexo que é un home de cultura. No, é que eso sí que é cultura valenciana, de convertir espadas en montañas rusas, tío. Bueno, falando diso, non? Na propia cultura española, estado de era Toledo das armas ou das navallas ou do sí, non? espadas de Toledo, sí. O aceiro, non? Toledano de todo isto. Creo que quero decir que hai propio no folclore propio moitas veces valórase moitísimo. Falábamos do japonés, evidentemente, non? Pero nesta historia así española ou do estado e tal, hai esa historia, non? Das armas tamén. A verdade que iso do aceiro toledano é algo que só recibín por Mortadelo e Filemón. Era como unha cousa sobre que facían chistes constantemente. Eu por Mago Eu non Dios. tiña moi claro que era Toledo, sabes? Non, quedaba moi longe. Hostia. Bueno, pois nada, non sei se queredes abrir algún melón ou algo así. O sea, evidentemente hai 1000 armas míticas que quedan por aí no tema. Por exemplo, aquí tiña unha que eu creo que é unha arma lendaria que a verdade hai que mencionar, pero no videoxogo, como dicemos, hai 1000, pero tiña Darío por aquí anotado a BFG 9000 do Doom, que a verdade sí que paga a pena facerlle unha pequena nomeamento, non? Sí, sobre todo polo nome, non? Que era Big Fucking Gun, non? Que Sí, total. fixeron así os programadores. Total, Que Claro. Doom realmente é moi interesante a pouca distancia que hai entre o máxico e o tecnolóxico, non? Sí, porque é sí. como leva este traxe que non sabes moi ben como funciona, pero que o converte na persoa máis tocha do mundo, e as armas teñen poderes tan absolutamente tolos que dis, fixo un mago, tivo que facer un mago. Mesmo, da igual, o sea, pero ti tes a BFG, pero logo tes unha escopeta recortada. En plan, da igual, o sea, vale o mesmo para matar un demo. O sea, aquí non hai problema, o sea, pódense matar co que queiras, o sea, non é un problema este. Entón, nada, se non queres saber algún melón máis, que eu creo que estamos en... Eso decir unha opción troll aquí que era o creo que, bueno, Yarate, non? Que se chama no Team Fortress 2, que era como un arma así que era non lendaria, pero sí que conseguíase tal que consistía pois nun tarro, non? Co teu propio pis. Ti tirabas non xoguei a Team Fortress 2 e quitabas moita vida con eso. Como menta de honra, eu, na miña caso, se queredes vos mentar algunhas máis, non? Pero no meu caso as armas... como decir, armas favoritas así de peche. Claro, armas favoritas, pois eu xa directamente vou armar tema do Final Fantasy, non? Que sempre hai unha que é do protagonista soe ser, que armar tema, tamén repetido, creo, nos Kingdom Hearts, polo menos no 2, creo que chamabas así armar tema no Kingdom Hearts 2 tamén, agora estou no dubidando, mas sei que no Final Fantasy é un mítico, non? Armar tema ou estas cousas. Sempre é bonito atopala, obtela, como un propio logro personal, non? Da propia historia, porque máis aló da narrativa principal, este xogo sempre teñen o seu propio lore, non? Inda que non ten nada que ver cos outros xogos, sí que hai unhas cousas que se van repetindo, e atopalas nos Final Fantasy a mí sempre me
bueno, sempre me encheu, non? Conste que de armas así favoritas eu recoñezo que o tema do anel único é moi tentador, non? Se conseguiríamos caer no lado oscuro do anel ou non? Se conseguiríamos saturalo. Eu creo que non, xa vos lo digo. Eu vou ser máis moderno. Como home non aguantamos aí o tirón, caeríamos no mal, absoluto. Di, Darío, di a túa aí. Para min, a pistola esta de portais do Portal pareceme, bueno, a hostia. E logo, bueno, os bonecos vudú, pois, son bastante bons, no? O concepto. Entón, pois, se me queda cunha os bonecos vudú do Monkey Island, bueno, que tamén teóricamente existe na realidade, pero, bueno, non fan nada, pero se fixeran algo non estaría mal tampouco, non? O Death Note do Caribe, os vudú. Sí, efectivamente. Esquecín eu, perdón, mentar tamén a arma dos payas por excelencia, que o sable láser dobre, non? Que como ese momento, non? Que da full, encendía un, e de repente encendía outro, non? E todo o mundo volvíase loco, non? Así todo. Pois ese momento tamén na miña infancia creo que é moi como se diría, valorado, non sei a palabra sequera de como calificalo, pero foi un momento no cine en que vin moita expresión de alucinamento colectivo, non? De ver esa posibilidade de o sable láser dobre, non? Que quedou aí para a historia. Rodicio, ti que arma favorita ou mención de honra? Mi arma favorita, creo que a arma máis guai da historia son as cartas de Gambito. Hostia, sí que son, sí, señor. Sí que son. Somos todos aquí. Sí que son, cabrón, sí que molaba, Sí. Se pode ser máis molón que se notas que además todo lle daba igual, increíble. Porque ademais é verdade o que podía encher de enerxía cinética calquera cousa, pero non a miña baralla de ases de a baralla de Fournier, taberna, ¿no? Tío, volvía a estar xogando cos vellos o tute e despois mataba. Lanzalo, ¿no? O 3 mataba a 1, ¿no? Neste caso, sí, señor. Unha vez coñecín un tío que tiraba as cartas a moitísima velocidade que as clavaba en todos sitios. Unha cousa alucinante. Pensaba que non se podía facer, pero ao parecer isto existe no lore real. Esa típica frase de... Nos apostábamos os cromos de pequenos a ver como conseguía lanzar máis lonxe e conseguías lanzalo a moita distancia, aprendendo a técnica de Gambito. Esa típica mierda de non é un superpoder, pero hai que poder, ¿no? Para facer isto, realmente. Joder, Pablo, creo que insuperalo das cartas de Gambito, pero adiante coa tua aportación, claro. Non, agora todo o que podo dicir vai ser unha puta mierda, pero bueno. Eu pensaba, igual, máis que a miña arma favorita dos últimos anos de armas que saíron, a que máis me chamou a atención foi a Fushigiri, que é de Sekiro. Non sei se o coñecedes, é un xogo de From Software. E o tema é que o protagonista, que é Sekiro, vai cunha katana normal, mas alén diso, no momento do xogo, consegue esta arma, que é unha Odachi, non sei que significa isto, nin idea. É como arma mala, seguro. Katana algo, non sei se grande, pequeno que, mas o tema é que ten o poder de quitarlle a vida aos inmortais e ao mesmo tempo non pode ser manexada por ninguén porque mata a quen a empuña, non? E pareceme un concepto super interesante. O tema é que Sekiro el mesmo non pode morrer e por iso pode usala para dar morte a unha serie de persoas que chegaron a inmortalidade de maneira lexítima. De alguma maneira compórtase como a parca, ¿no? En forma de gusano ou de escaloupendra, no caso de Sekiro. Sí. Falando deste tipo de armas de videoxogos, eu sempre quería engadir unha cousa moi bizarra, que unha arma dun videoxogo que se chama Red Faction Armageddon, que creo que é de 2011, e había un arma que se chama Mr. Toots, que, bueno, que existía nun unicornio que disparaba, pois, arcos da vella polo recto, non? Entón, pois, polo cu disparaba iso e tiña unha capacición de destrucción brutal, non? Entón, parecía unha arma moi curiosa, non? Así lendaria tamén dos videoxogos. E por último, preguntarlle a Alba Rozas, cal é a súa arma de destrucción masiva favorita? Pode ser tamén individual, non te preocupes. E ten que ser de destrucción. Non, se sabes que non. A ver, eu como me operaron o ano pasado de un desgarro nas retinas do ollo esquerdo, que son miope magna, non podo facer
Bueno, pois hai actividades de alto impacto que non podo facer, entón seguramente escollería unha espada, pero como non podo, eu creo que escollería o cristal de prata de Sailor Moon, porque nunca está nada claro que fai, pero fai todo. Claro, Acaba ese é o con truco. mundos, revive xente, eu creo que vale un pouco para todo. Na nova Sí que vas a versión, decir o rayo láser co que te curaron o ollo, algo. Eu pensei que iba a decir en plan Cíclope, as gafas de que Cíclope nos patrulla xe, non? Que realmente salvan o mundo, porque senón o non, tipo... non, e aparte a operación non é agradable porque o láser velo, o sea, a operación é en vivo e en directo con Ish. anestesia tópica, pero, o sea, o láser é verde, velo Guau. sin telo notalo, o sea, sí. Entón non, eu escollería o cristal de prata que me parece que pode facer todo e que non sería malo por os meus ollos nin nada, senón escollería unha seguramente. Ok. Pois nada, ditas as armas, ditas as cousas, imos rematando con isto. Despido aquí os meus compañeiros. A máis hoxe rematamos unha boa hora decente aínda. Poden ir cear, poden ir beber, poden ir dormir, da igual. Pabliño, Guillermo, Alba e Darío. Estaba pensando, esqueces a alguén? Non vai a ser aquí o terrible momento de esquecer a alguén. Non. Bueno, pois vémonos nesta liña temporal incomparable na que vivimos nos próximos tempos. Supoño que para os nosos subintes será dentro de 15 días, ou quen sabe. Pero dicirvos que nada, que estamos moi contentos de estar sempre con vosco aquí contarvos as nosas historias. Como sempre, iVoox, YouTube, comentade, deixade feedback. Claro que nesta liña temporal é difícil saber cando leremos, pero seguro que sí. Biquiños apertas, no Baleiro Perfecto estamos a vosa disposición por un módico prezo de 0 euros. Así que aproveitade. Pablo, Rodicio, Alba, boas noites e tamén bons días, xa de paso. Aburiño. Durante uns minutos corrinche detrás Urano, Saturno, Xúpiter, non sei onde estás. Sentado no porche, todo está en paz. Eu son o último terrícola, non fun quen de marchar. No meu telescopio, made in Taiwan, vexo aparecer un disco vermello, vexo aparecer, ti ves nel